Ben, moi bo día a todas e a todos os que nos acompañades aquí. É unha gran satisfacción para nós pois ter esta ocasión de poder contarvos de primeira man este proxecto Sumo Valor que estamos tratando de lanzar dende a Universidade e co apoio pois do Consello Social da nosa Universidade. Os que estamos aquí pois son a presidenta do Consello Social da Universidade, Cecilia Sierra. Está tamén connosco María Mera, que é a, digamos, embaixadora que escollemos para que tamén nos axude a difundir este proxecto cara á sociedade, porque é o que buscamos precisamente. Está tamén o vicerreitor de Planificación e Tecnoloxías e Sustentabilidade da Universidade, Gumersindo Feijón, que, digamos, é o responsable deste programa, e acompáñanos, pois, unha investigadora e un investigador da nosa universidade que tamén, co que tamén queremos dar conta de que o que facemos, por que pedimos a vosa colaboración, que proxectos de investigación se están desenvolvendo na universidade. Traemos un exemplo e agradecemosles que nos dediquen este tempo para estar connosco, para tamén dicir, e isto para que é, a que o destinamos, a que podemos facer con eso que vos pedimos, que é esta colaboración a través deste proxecto de Sumo Valor. E gracias, por suposto, a todos os empresarios, representantes dos distintos sectores, os medios de comunicación que tamén nos acompañades e que cumplides outra misión esencial, como digo, que é poder chegar con isto á sociedade, que é o que buscamos, que todo o mundo coñeza este programa, as vantaxes do programa e axudar a difundilo. Ben, pois vai tomar a palabra en primeiro lugar a presidenta do Consello Social, Cecilia Sierra. Moitas gracias, rector. Vicerrector, María, estimados investigadores aquí presentes, amigas, amigos asistentes, medios de comunicación, buenas tardes a todos y a todas. En primer lugar, me gustaría agradecer encarecidamente la asistencia de todas las personas que nos encontramos hoy aquí, en el Centro de Estudios Avanzados de la USC. Y permitidme un saludo especial para aquellas que han venido procedentes de Lugo, que por otra parte, y como algunos sabéis, tengo el orgullo de admitir que es mi ciudad natal. Queridos empresarios y representantes de la sociedad civil, soy perfectamente conocedora del escaso tiempo con el que contáis debido al entorno en el que nos encontramos, tan dinámico. Y por eso, de nuevo, reitero mi agradecimiento ante vuestra presencia en este acto. Pero hay ocasiones en las que es conveniente activar un freno suave y pararnos a reflexionar sobre cuestiones que no nos tocan tan de cerca, pero que tienen que ver con el progreso de la humanidad y, sobre todo, de la evolución hacia un mundo mejor. Pues bien, este es el tema que nos ocupa hoy. Me estoy refiriendo a la labor de las personas investigadoras. Nuestra universidad, la Universidad de Santiago de Compostela, cuenta con talento científico y grupos de investigación con una gran capacidad tractora para captar más talento y, además, para atraer financiación, algo que nos llena de orgullo. Pero también es cierto que la colaboración público-privada y las campañas de mecenazgo y micromecenazgo han supuesto fórmulas realmente exitosas, no solo en el ámbito educativo internacional, sino también en el nacional. Por este motivo, desde el Consello Social de la USC, quisimos apoyar la iniciativa de micromecenazgo Sumo Valor, puesta en marcha por la universidad, que por una parte da a conocer el magnífico elenco de proyectos de investigación llevados a cabo por un grupo brillante de investigadores y, por otra parte, ofrece a todos la posibilidad de poner nuestro granito de arena y colaborar económicamente con el fin de avanzar hacia el futuro que todos queremos, para nosotros y para los que nos siguen. El Consello Social ha apostado claramente por difundir y, en la medida de lo posible, reforzar esta iniciativa, porque al final este es uno de los grandes objetivos de la entidad que tengo el honor de presidir y sensibilizar a la sociedad con respecto a lo que nuestra querida universidad puede aportarnos, aparte, claro está, del talento que emana de sus aulas.
Esta é a razón desta convocatoria e vos convidamos a un espazo universitario nun acto que nos permite xuntarnos e compartir ideas e anhelos. As vosas respectivas organizacións xa colaboraron na difusión da nosa campaña de sensibilización social. Este é outro motivo para darvos grazas personalmente. Agora ben, gustaríanos que sigades mantendo esta colaboración coa nosa ciencia, tanto a título colectivo como individual. A responsabilidade social e empresarial non é un concepto simple nin común a todas as compañías. É unha estrategia a que cada firma lle dá o seu propio sentido. E hai moita acción social oculta ou anónima pola vosa vontade nas vosas empresas. Hoxe tamén nos acompaña María Mera, coñecida actriz galega e protagonista dunha serie de éxito como O sabor das margaridas. Ela prestouse xenerosamente a ser embaixadora do programa de Sumo Valor, poñendo á súa disposición do programa do USC as súas redes sociais e aparicións na TVG, entre outras cuestións. Moitas grazas, María, pola túa colaboración, polo teu compromiso e a implicación non só persoal, sino tamén profesional. Grazas de corazón. Estou convencida de que che esperan moitos éxitos porque sei do teu esforzo e do teu talento científico, artístico. Finalmente, por parte do Consello Social, cuxa misión, repito, é establecer pontes e acordos entre a Universidade e todos os estamentos sociais, só me queda dicir que sempre estamos e estaremos a vosa disposición. E encantaríamos recibir as propostas ou suxestións que consideredes. Moitas grazas a todos, muchas gracias a todos, reitero, pola vosa colaboración e presencia. Gracias. Grazas, Presidenta, polo apoio e pola contribución decidida do Consello Social a difundir esta iniciativa dende a Universidade. Parabéns. Ten agora a palabra o Vicerreitor de Planificación, Tecnologías e Sustentabilidade, o profesor Umersindo Feijóo. É que teño unha pequena presentación para que sea un pouco máis levadeiro a presentación do programa. Bueno, nada, en primeiro termo, señor Reitor, Presidenta do Consello Social, profesora Dolores Pérez, profesor Rubén Nogueiras, embaixadora do programa Sumo Valor, donas e cabaleiros, moitas grazas pola súa asistencia. Eu, dunha forma breve, me gustaría comentar un pouco que significan dúas palabras, micromecenazgo e sumo valor, que eu creo que é importante, e como chegamos ata aquí, e logo, bueno, pues, o reitor falará de aquí en adiante un pouco as cuestións que tiñamos pensado facer. Bueno, a realidade é que España, no tema do mecenado, pois non ten unha longa traxectoria, non ten unha cultura importante nese aspecto, entre outras cuestións porque tamén faltaba un regulamento. Entón, bueno, se pon en marcha unha lei de mecenado e micromecenado e a comenzos do 2019 consideramos oportuno poñer en marcha eso. Eso significaba dous retos. Por un lado, o reto procedimental de poñer en marcha un mecanismo para que as persoas xurídicas e as persoas físicas puderan aportar. Segundo lugar, como transmitir e como objetivo fundamental que coñecesen que é o que estamos facendo na universidade. Non é tan importante a recadación, que sí o sen, pero é moito máis importante facer copartícipe do que facemos, non? A segunda cuestión é que focalizamos no micromecenado. Vale? O micromecenado ten unhas características xurídicas determinadas, por poñer un orden de magnitud, estamos falando hasta 3.000 euros por ano, que as persoas físicas ou xurídicas poden poñer para chamar micromecenado. A partir de aí falamos de mecenado, cambian os reitios e as cuestións con tema de Facenda, pero, por exemplo, un tema que nos levou casi 4 meses foi arreglar con Facenda, veña viaxes a Coruña e volver, porque, claro, non había unha costume e querían unha trazabilidade absoluta
de cada euro que chegaba, foi ratificado e, de feito, bueno, eso que fai, e o digo porque eu como persona física aportei, inmediatamente logo na declaración do ano que ven me viña perfectamente notificado que viña, me viña renta, o sea, non había, pero bueno, foi un procedimento. Entón, no 2019, puxemos en marcha o programa. Da cala, pois, hai unha páxina web e o queríamos como programa piloto, é dicir, tiñamos varias incógnitas, pois, o número de persoas, se poñer máis ou menos proxectos no Candeleiro, na universidade temos casi 2.500 PDIs, por tanto, o número de proxectos que podemos poñer é moi alto, pero sabemos que se pos moito, que moito abarca, pouco apreta, entonces poñer uns, ver que dianas, ver o tempo que deberían de estar, bueno, é unha cultura que non temos e que hai que ir facendo e que hai que ir modificando, non? Entón, en ese momento o fixemos. Nosotros plantexamos 4 grandes bloques donde as persoas físicas e xurídicas podían aportar. Os bloques serían a investigación como grande bloque e ao pinchar nese bloque pois se ofertaban 3-4 proxectos donde un elexía. Tamén había como unha línea xeral, é dicir, eu quero aportar na investigación e non teño por que decir en ese aspecto concreto, non? O outro, a difusión científica, é dicir, unha labor que estamos a facer con recursos propios, pero que tamén é importante, pois, cando vamos aos colexios, cando, bueno, facemos os temas de portas abertas, bueno, pois, isto é tamén, o coñecemento hai que difundilo e divulgalo. Outro aspecto era baixo o epígrafe de cultura e deporte, e un cuarto bloque que era microdoazos, que, digamos, era un caixón desastre cando algún dos proxectos non encaixaban nas outras, poñelo aí. Por tanto, eran como 4 grandes elementos e logo pinchar ibas elixindo. Unha das primeiras conclusións, por exemplo, que eran demasiados elementos. Isto supemos un ano despois. Como nos foi nese primer momento? Pois nese primer momento, no que foi dende o 21 do 11 que se abreu ata o 31 do 3, recaudamos 35.000 euros e o aspecto máis importante foi o tema de cultura e deporte. Todas as actividades culturais e de extensión, pois é onde a xente participaba e, pola contra, por exemplo, en investigación, pois era un tema moi pequeno dentro desos 37, non? Era sorpresa, pero, bueno, isto era o que veíamos tendo. Claro, se os facemos o desglose, que proxectos eran dos que ofertábamos ou onde estaba? Pois, por exemplo, en investigación habíamos posto desde temas de ciencias da saúde, pero tamén temas de ciencias sociais. Era un programa piloto e queríamos experimentar. Por exemplo, había un tema cuilga de patrimonio lingüístico do galego e había un tema, por exemplo, en este caso, de dianas terapéuticas de un proxecto que tiñamos no CIMUS, non? E, bueno, aí vemos un pouco o desglose. E logo, por exemplo, no tema de cultura e deporte, pois, por exemplo, aí tiñamos un tema o tema da astronomía, un tema que foi no tema do IFAE, pois o tema dun laboratorio, bueno, de aí saliu pois un tema do tema celeste, etcétera, pero, bueno, basicamente o fonte foi en cultura e deporte, é dicir, apoio a proxectos culturais moi singulares, ben? Evidentemente, porque poño hasta o 31 do 3 do 2020, porque inmediatamente xa sabemos o que nos pasou a todos en marzo de 2020, e é que bueno, a nos o que nos pasou é que un venres tiñamos clase presencial e un luns tiñamos todo telemático e confinados. Entón, tuvemos 48 horas para cambiar o modelo educativo e, en fin, un fin de semana que recordo con un cariño moi grande. Que pasou? Pois que inmediatamente a COVID. Entón, fixemos unha reformulación inmediata. E entón, o que fixemos foi quitar, é dicir, a palabra investigación, cambiámola xa por súmate á colaboración da COVID. E, claro, evidentemente, a partir da COVID, a investigación foi onde máis se aportaba os fondos e xa non a cultura e deporte, obviamente porque os proxectos xa non estaban. Así é, non? Como nos foi en ese momento? Pois aí poden ver durante o confinamento, os períodos fortes do confinamento, aquí o que están é a mes vencido, non? Cada mes chegan as cantidades e, digamos, eu as computo. Entón, isto xa é só micromecenado en loita COVID, que en esos meses foi hasta 67.000 euros, e o importante, estou falando de micro, evidentemente en este período tuvemos aportacións de mecenado para esta
cuestión, pero implican superiores a 3.000 euros. Aquí estamos falando das pequenas contribucións, de acordo? E iso foi un pouco como tuvemos o perfil ata xullo, é dicir, temos unha estabilización, co cal quere dicir, nos ten que indicar que, ao mellor, os proxectos COVID xos temos que cambiar por outro tipo de proxectos, é dicir, chegan ao estado estacionario e hai que lanzalos, é dicir, que isto é importante telo en conta. Como é o perfil das aportacións? Pois hai como dous máximos aí. Hai os 50 euros é como a cantidade de micromecenazgo que a xente aporta, mayoritariamente, e logo temos aí, bueno, un segundo que serían os 200 euros, non? Bueno, que isto tamén nos indica, e este é o orixen do micromecenazgo. O micromecenazgo buscamos pequenas cantidades. Logo, a partir de aí, de 3.000, volvo a repetir, porque, bueno, as condicións legais trocan. Pero o máis importante de todo isto é que conseguimos, e a partir do traballo que fixemos xa co apoio do Consello Social, foi transmitir, é dicir, ter un apartado sumo valor, foi unha canle máis, unha ponte máis, para comunicar o que estábamos facendo. E estamos falando como xornais o Diario de Pontevedra, o Faro de Vigo, a ABC, o Mundo, o País, o Correo Galego, a Voz de Galicia, bueno, cunha estrategia de comunicación. Eu non son experto en eso, o deixo aos comunicativos, saben moito máis que min dese tema, pero porque era tamén un das claves, que era tentar comunicar o que estábamos facendo, non? Fixemos varias xornadas, fixemos unha xornada aquí mesmo cos investigadores, e ora, bueno, esta é a terceira xornada que o facemos xa, vamos a chamar co sector productivo, co sector empresarial, para seguir presentando, e hai dous temas. O tema é do input, do coñecemento e de como mellorar o programa. Hoxe micromecenado, se falamos de mecenado, isto tendría que ser noutro foro, porque son mecanismos ben diferentes, pero se trata de facer eso. Pero para unha persona física chegar a 3.000 euros ano é bastante difícil, porque no conxunto do mecenado vai para unha persoa xurídica, é dicir, unha empresa, sí que xe é unha cantidade importante, e que hasta esa cantidade pois, tamén ten unhas ventaxas económicas, e sobre todo, como decía tamén a presidenta do Consello Social, se pode introducir na estrategia da responsabilidade social corporativa, porque non só é a fondo perdido, sino que podes incluso definir o proxecto onde se poida gastar, e por eso non hai ningún problema. E isto era un pouco o que quería comentar no tempo que me deron de 5 ou 10 minutiños para que centrara o balón nada máis. O balón é porque como hoxe foi Champions, pois xa un se lle escapa os sinónimos, os sinto dolores, pero o fútbol é o fútbol. Entón, é centrar o balón nada máis, era a miña idea. E logo calquer cuestión ou que queiran, pois, disposto a comentar e a aprender e a intentar meter esta cultura, e digo meter a propósito na sociedade a cultura do micro e do mecenado, que ben sabemos, e moitas veces, e o vemos na prensa, que incluso en ámbitos de goberno non é ben visto. E iso, desde o meu punto de vista, non saca unha cousa como son os orzamentos xerais, pero tamén que se poida participar. Son dúas culturas e debemos ir aprendendo. Non vai á velocidade desexada, pero non é o mesmo a cultura de hai 10 anos, a que temos ahora e a que teremos dentro de 10 anos. Así que moitísimas grazas pola súa atención. Grazas, vicerreitor. E vamos dar agora a palabra aos investigadores que nos acompañan. Dolores Pérez Meirans, catedrática de Química Orgánica e investigadora no noso centro de investigación en, agora sí que vai decir o nome, no CICUS, en Química Biolóxica. De acordo, adiante, Dolores. CICUS queda CICUS. Bueno, bo día a todos. En primeiro lugar, quería agradecer á reitora, á presidenta do Consello Social, ao vicerreitor, a invitación para participar neste acto e, por suposto, agradecer a presencia de todos os asistentes. Cando preguntei un pouco, pois creo que debíamos de trasladar os investigadores participantes neste foro, pois falan un pouco das nosas vivencias personais, a aproximación á investigación e tamén as dificultades para financiar a investigación.
Entón, pensei que tal vez podería empezar por resumir nunha liña, nunha diapositiva, moi brevemente a miña traxectoria, que como a casi calquera investigador se inicia coa realización dunha tesis de doutoramento que fixen aquí na Universidade de Santiago. A continuación, decidín ampliar estudios, realizar a miña investigación postdoctoral en Estados Unidos. Tiven a sorte e o privilexio de traballar en dous dos centros máis prestixiosos a nivel mundial, 2 anos na Universidade de Berkeley, regresei cun contrato de reincorporación do Ministerio e, posteriormente, volvín a realizar unha estadía no Instituto Tecnolóxico de Massachusetts, unha experiencia extraordinaria na que coñecín outro entorno de investigación e especialicéme en química organometálica. Xa no 97, incorporeime, iniciei a miña traxectoria docente e investigadora independente na USC e quixen desenvolver unha liña propia, colaborando co meu grupo anterior da tese, pero desenvolvendo unha liña novedosa dedicada a nova metodoloxía sintética, catálise organometálica e química de harinos, que a verdade é que pronto deu resultados moi ben acollidos pola comunidade científica. Actualmente, esta liña de traballo evolucionou hasta a aplicación desta metodoloxía sintética para a síntese de novos sistemas policíclicos aromáticos en nanografenos de interese en electrónica molecular. Grazas. Colaboramos nos últimos anos con físicos de superficie de institucións europeas do primeiro nivel, tamén españolas, e con algúns resultados científicos que podemos situar na fronteira de coñecemento, co cal estamos bastante satisfeitos desta evolución. Pero tamén é importante, na miña traxectoria, a miña actividade en xestión da investigación na universidade. No ano 2006, incorporeime a Vicerreitoría de Investigación como coordinadora de apoio a unidades de I+D e traballei codo con codo con entón vicerreitora, María José Alonso, en algúns proxectos moi ambiciosos. O máis importante, probablemente, a creación dos Centros Singulares de Investigación na USC, un proxecto ambicioso e novedoso, non só na USC en Galicia, sino en España. Tratar de, en base a fortalezas existentes na propia universidade, importar as mellores prácticas de investigación dos centros de investigación de maior prestixio internacional e crear así polos de excelencia investigadora que potenciaran a investigación colaborativa en áreas estratégicas e que foran tamén polos de atracción de talento. Actualmente, hai 5 centros singulares de investigación na rede. O primeiro deles foi o CICUS, do que foi nomeada directora comisaria, con responsabilidade de poñelo en marcha. Abriu as portas en 2011, cumplimos agora 10 anos, xustamente, e, como digo, é unha parte importante da miña traxectoria tamén, en paralelo á miña traxectoria docente e investigadora. Desde logo, cando inicia a carreira investigadora, enfróntase a problemática de conseguir financiamento desde o primeiro momento. Xa, cando inicias a tua tesi doutoral, o financiamento da carreira científica, conseguir becas e contratos para a formación de doctores e logo para a formación postdoctoral. Mais adiante, xa desenvolvendo liñas propias, a financiamento de proxectos para trasladar as ideas a resultados científicos. No ámbito do centro de investigación, outro nivel, necesidade de financiamento en parte estructural para crear equipos de apoio, para ter infraestructuras, etc. E outros como son grandes infraestructuras, mobilidade, etc. Distintos ámbitos nos que nos enfrentamos continuamente á necesidade de buscar e acadar financiamento. Moi brevemente, eu non me podo queixar, realicei toda a miña traxectoria de formación con contratos públicos do Ministerio, do programa McFulbright, tiven sempre desde o meu comenzo financiamento dos primeiro proxecto autonómico, logo xa do Plan Nacional, de forma continuada, como investigadora principal, e participo actualmente en proxectos europeos liderados polo meu compañeiro de grupo, Diego Peña, en particular actualmente
o proxecto Spring, dedicado a grafenos, o desenvolvemento de grafenos magnéticos, en colaboración con distintas institucións. Quero salientar a colaboración co Centro de Investigación de IBM en Zúrich, co que levamos máis de 10 anos traballando, unha empresa multinacional tecnolóxica, pero que ten unidade de I+D específica para o desenvolvemento de investigación na fronteira do coñecemento. Tamén no centro de investigación, aparte de colaborar en acadar axudas de fondos europeos para as infraestructuras, pois xa como directora, como codirectora, olvidéme de decir que codirixo o centro desde 2014, codirector científico, José Luis Mascareñas, pois acadar o apoio, sobre todo, do goberno autónomo para o sostemento deste centro de investigación. Pode decir que pertenzo á clase media investigadora, é dicir, non teño grandes proxectos, pero sí que fun quen de acadar financiación razoable e continuada do Plan Nacional. Non todos os investigadores poden decir o mesmo, a pesar de que moitos desenvolven proxectos moi competitivos, pero atópanse con dificultades para acadar a veces axudas nestes proxectos tan competitivos ou son escasas. O financiamento nacional, realmente os importes dos proxectos son claramente insuficientes para desenvolver proxectos ambiciosos. Cando xa un está implicado en proxectos europeos, a cosa cambia, pero esa é a realidade coa que nos enfrentamos casi todos. Penso que a fase na que traballei na Vicerreitoría de Investigación e logo xa como directora ou codirectora do CICUS, xa que me aportou unha mellor visión do que un conxunto de investigación na universidade, non só aquí, en sentido extenso, as dificultades que atopan os investigadores habitualmente. Permitídeme compartir dúas ou tres diapositivas presentando o CICUS, o Centro de Investigación, como decíamos, en Química Biolóxica e Materiais Moleculares. Traballamos desde o punto de vista químico, como enxeñeiros moleculares capaces de construir moléculas en novos sistemas no desenvolvemento de proxectos de interacción coa bioloxía, especialmente coa bioloxía celular, coa química terapéutica, desenvolvemento de materiais funcionais con interese tecnolóxico e na base das nosas capacidades o desenvolvemento de novas tecnoloxías sintéticas para o desarrollo sostible. Temos aí a página web, se alguén que profundizar un pouco na actividade do centro, pois pode atopala nese enlace. As persoas son as que fan os equipos, os centros, e fan posible o traballo investigador. No noso centro traballan cerca de 200 persoas, estes números están un poquinho obsoletos, deles 33 investigadores principais, isto quere decir responsables de proxectos de investigación financiados ou de contratos de investigación. 7 deles son teñen proxectos financiados polo Consello Europeo de Investigación, as axudas máis prestixiosas que non só aportan unha financiación moi importante a proxectos altamente competitivos. Rubén, que traballa no CIMUS, beneficiario tamén unha destas axudas, sino que dan prestixio á institución que acolle estes investigadores. E logo tenemos 40 investigadores postdoctorais, 90 estudiantes de doutoramento, a mitade deles contan con contratos de convocatorias competitivas de recursos humanos, o que tamén é importante, pero outra mitad teñen que ser contratados con proxectos ou con financiación de contratos que recaben os investigadores. Obviamente, temos un foco na atracción de talento, fomos pioneiros en iniciativas de atracción de talento para estenderse a toda a rede de centros singulares de investigación, para que moitas veces iniciativas de apoio a bolsas de verán ou a atraer alumnos de máster ou mesmo a inicio da carreira investigadora, para as que sempre é difícil atopar financiamento, que tamén son moi importantes. E facemos os nosos esforzos, seguro que non suficientes, por trasladar a nosa actividade á sociedade. Poño aí algunhas fotos de xornadas de portas abertas que facemos todos os años, excepto o ano pasado polo problema do COVID, e tamén reunións específicas que facemos con outros axentes sociais e empresas. A
A actividade do centro, o compromiso dos investigadores, a renovación da nosa plantilla científica e tamén, por que non decirlo, o modelo autoexixente do que estamos dotados, con selección, cuidado dos investigadores, evaluacións continuadas cada ano, pois fan e a dinámica o ambiente científico altamente estimulante, pois fan que o progreso desde a nosa apertura en 2011 sexa evidente nestes 3 indicadores que poño aquí referido pois a produción científica, no que co mesmo número de investigadores principales duplicamos a actividade e máis importante a calidade, actividades de transferencia con patentes licenciadas, proxectos de valorización actualmente todavía en marcha, financiados con programa Inicia ou tamén polo Consello Europeo de Investigación, e 4 empresas xa creadas, a última Celtaris, hai apenas uns meses. E en financiamento tamén vemos que aumentamos de forma moi importante a nosa capacidade de captación de recursos de forma colectiva. Permitideme ir ao detalle desta gráfica, que xa a penúltima diapositiva. No que vemos, non se ven moi ben os colores, pero como evolucionou a capacidade de captación de recursos por parte dos investigadores do CICUS a través dos anos. Os colores, o de abaixo, o morado, indica financiamento internacional, onde, polo que se ve, temos investigadores moi competitivos, financiamento nacional, financiamento autonómico, e interésame moito destacar a parte laranxa, que está casi arriba da táboa, porque ven de contratos con empresas. Ainda que ainda estamos lonxe de a colaboración con empresas que hai ao mellor en outros centros, xa non digo internacionais, senón mesmo en Cataluña ou o País Vasco, pois realmente as colaboracións que han son moi importantes. E son importantes porque, ademais, moitas veces están vinculadas a grupos que fan un traballo máis aplicado e que non sempre son tan competitivos en axuda na consecución destes proxectos nacionais ou internacionais, porque a mellor ten unha orientación máis aplicada e publican menos ou en revistas menos. Entón, é moi importante a colaboración de empresas e os contratos con empresas. Un exemplo paradigmático é dun dos nosos investigadores que estivo en prensa o ano pasado e que é un dos beneficiarios, como mencionarei no logo, das axudas recabadas a través do programa Sumovalor, que desenvolvendo unha tecnoloxía propia para vacunas, que xa foi aplicada en vacunas animais e que actualmente está traballando na vacuna contra o COVID, que está en fase preclínica, en estudio en Alemania actualmente, pois costaballe moito, levaba 2 anos, a lo menos sin conseguir financiamento, nin sequera do Plan Nacional. Foi quen de manter a súa liña de investigación gracias ao contrato con 2 empresas que sí que confiaban en esa tecnoloxía, en a súa aplicación, e agora sí, unha vez de que nos atopamos con o entorno COVID, se pon en valor o seu traballo e sí acadou recursos, pero sobreviviu durante 2 anos gracias ao contrato de empresas que identificaron a importancia desa tecnoloxía que estaba desenvolvendo. E quero señalar tamén, non se ve apenas polos colores, pero hai unha rayiña azul arriba de todo que é única en 2020, que non había antes, e que é o que provén de mecenado e micromecenado, gracias ao programa Sumovalor e tamén algunha doación moi xenerosa de empresas relacionadas cos proxectos en vacinas contra a COVID que se desenvolven no noso centro. Pode parecer moi pequeno comparado coa altura total da columna de financiamento, pero é fundamental, porque este financiamento non se reparte equitativamente entre os grupos. Hai grupos que son moi competitivos, están moi ben financiados, e outros, como digo, que pertencemos á clase media, que moitas veces, a pesar de estar realizando investigación moi competitiva, hai dificultades de financiación. Estes fondos foron especificamente aos 2 proxectos de vacunas COVID, que nese momento non tiñan os recursos suficientes para arrancar e foron utilizados con este fin de forma, penso que moi exitosa. Xa para terminar, dentro desta perspectiva de falar das miñas vivencias personais, a falar do programa Sumovalor, pois non podo olvidar o que vivín cando estiven
traballando en Estados Unidos, Berkeley, no MIT, edificios con nombres de persoas, cátedras de profesores con nombres de persoas, programas de becas, proxectos, a donación, o mecenado, grande e a pequeno nivel, está na cultura deste país, quizás nun modelo exagerado que non comparto, pero na página web, na página principal de calquera dos departamentos hai o apartado de apoio a investigación, dona, se informa a xente interesada, a persoas físicas e persoas xurídicas interesadas en contribuir ao desenvolvemento da investigación dos sitios nos que poden aportar, sexa pouco, sexa moito. Eso é moi importante. Eso aquí non o tiñamos, e penso que o programa Sumo Valor é extraordinariamente importante neste sentido, de que a sociedade, persoas físicas e xurídicas, coñezan o que fai a universidade e teñan a ferramenta axeitada cando queren aportar a desenvolvemento de investigación ou desenvolvemento, por exemplo, de bolsas para apoiar a estudiantes de doutoramento. Poño o exemplo tamén de Oxford, en Case América, en Europa tamén hai exemplos abundantes de universidades que teñen apartados específicos e unha cultura moito máis desenvolvida de doacións e microdoacións. En definitiva, cando supen do programa Sumo Valor, non pude máis que pensar nesta experiencia que tiña de cando estiven traballando fora. Felicito ao equipo de goberno para a posta en marcha deste programa e ao Consello Social, por suposto, polo entusiasta apoio pola labor que fai na difusión do mesmo. Gracias. Moitas grazas, Dolores. Iso de que Dolores é unha investigadora de clase media é unha mostra máis da súa humildade, non? Grazas, Dolores, pola información. Ben, pois o outro investigador que queríamos que nos acompañase e nos contase tamén pois parte das súas experiencias é Rubén Nogueiras. Traballa na área de fisioloxía, investiga en este caso no CIMUS. E Rubén, ademais, como xa se dixo, foi beneficiario de unha Starting Grant e depois dunha Synergy Grant, e agora mesmo forma parte do proxecto Opportunius, un programa de contratación de investigadores que siguen desenvolvendo a súa actividade no ámbito universitario, pero a través dun programa de investigación patrocinado e xestionado pola Xunta de Galicia, e tamén outro dos nosos investigadores de referencia. Rubén. Muchas gracias, señor rector, vicerrector, presidenta del Consejo Social, señoras y señores. Muchas gracias por la invitación para explicar un poco pues, cuál es la vivencia de un investigador en el día a día. Y este es el lugar donde pasamos bastantes horas al día. Es el centro singular que, como Dolores ya ha presentado, fue muy importante para aglutinar a diversos investigadores que estaban dispersos en diferentes edificios de la Universidad de Santiago y también para posteriormente captar nuevo talento. Básicamente, la trayectoria, al igual que se ha explicado anteriormente, es una trayectoria muy estándar. Realicé la tesis doctoral aquí en la Universidad de Santiago de Compostela. Luego hice un postdoctoral en el extranjero durante 4 años en diferentes países. Posteriormente tuve la oportunidad de de reincorporarme al sistema de investigación español a través del programa Ramón y Cajal, que es un programa del Ministerio que básicamente pues, trata de devolver al sistema nacional esos investigadores que se han formado fuera, y que es un programa bastante competitivo y que creo que ha tenido mucho éxito en todos sus años de existencia. Después de los 5 años del programa Ramón y Cajal, pues tuve el honor de conseguir una plaza de profesor titular en la Facultad de Farmacia aquí de la universidad, y desde el año 2020, como el rector ya ha comentado, pues me acogí al programa Opportunius, que es un programa que la Xunta de Galicia ha creado recientemente para investigadores que tengan un proyecto europeo del European Research Council y que son proyectos que ahora mismo son posiblemente la bandera de la investigación europea
y conllevan, pues aparte de una suma importante, un prestigio que muchas instituciones están peleando por captar este tipo de proyectos por el sello de calidad que supone, y en este sentido la USC debe estar muy orgullosa porque es una de las universidades con una mayor tasa de éxito en estas convocatorias. Entonces, una trayectoria clásica donde creo que hay unas etapas que son claves para la trayectoria de un investigador. Yo señalaría estas tres, que es el paso de licenciatura a la realización de la tesis doctoral, el lugar donde se hace una estancia postdoctoral y luego el retorno. Y creo que hay dos aspectos que son básicos: qué investigar y dónde investigar. El dónde es fundamental porque, por muy brillante que uno sea, es imposible hoy en día realizar una investigación de excelencia si no se tiene un entorno adecuado. Y este es uno de los puntos que para mí fue muy importante, la creación de los centros singulares aquí en Santiago, cuando obtuve el programa Ramón y Cajal, y donde ya estos centros singulares se habían recién inaugurado, y donde pues creía que las características de estos centros se ajustaban a lo que yo estaba viviendo en Alemania, Estados Unidos o Suiza, donde había ese polo de atracción de investigación en lugares concentrados y que favorece en gran medida la investigación por las características que ello conlleva, la disponibilidad de infraestructuras, la masa crítica de investigación es fundamental para intercambiar ideas, etc. Y la otra pregunta que uno debe hacerse, también clave, es qué investigar, porque una vez que uno estudia una carrera, la gama de posibilidades es inmensa, pero hay que elegir bien porque no todos los campos tienen las mismas posibilidades. Y en este sentido, yo me decidí por... Es un vídeo, no sé si funciona. ¿Otra vez? Me dediqué a la obesidad. ¿Por qué la obesidad? Si ustedes se van fijando en el mapa, van a ir viendo que cada vez el mapa se vuelve más rojo o incluso al final más morado. Eso indica la tasa de personas obesas que va aumentando en el mundo año tras año, y como ven, esto no depende solo de si es un país industrializado, sino que también afecta a cualquier país en vías de desarrollo. La obesidad, hace ya muchos años que los que trabajamos en ella utilizamos la palabra pandemia, que ahora mismo está tan de moda. La obesidad está considerada una pandemia porque su tasa se ha incrementado de manera totalmente desmesurada en las últimas décadas y las previsiones son todavía peores. Y es más, aquí en España tenemos una de las tasas de obesidad infantil más altas del mundo, lo cual, por desgracia, nos asegura una sociedad obesa en el futuro. Entonces, este es el tema que elegimos, y en los últimos años, asociado a la obesidad, pues una enfermedad que está muy relacionada con ella, como es el hígado graso no alcohólico, que es cuando la grasa se almacena en el hígado y esto provoca un daño hepático. Y esto es una enfermedad progresiva que comienza con ese almacenamiento de grasa en el hígado y hasta aquí es más o menos reversible si uno hace una dieta y ejercicio. El problema es que cuando la enfermedad sigue evolucionando y se llega a una fibrosis, ya no hay vuelta atrás, y esta fibrosis puede seguir su progresión hasta una cirrosis o un hepatocarcinoma. Situaciones, las dos últimas, en las cuales ya hay que realizar un trasplante o incluye la muerte. Entonces, es una enfermedad que su incidencia es muy elevada porque está muy influenciada por la obesidad y además no tiene actualmente ningún tratamiento farmacéutico en su etapa de fibrosis. Sí que hay algunos tratamientos para el cáncer de hígado, pero en las etapas intermedias no existe nada y eso es un nicho en el cual pues, nos hemos introducido estos últimos años por la atracción económica, social que tiene.
¿Cuál es el gran problema, el gran desafío que tiene un investigador? Pues como Dolores ha comentado, la financiación. El obtener financiación desde que uno termina su etapa postdoctoral y quiere iniciar su propio grupo de investigación es la búsqueda, la lucha diaria, y aplicando el dicho del que no llora no mama, el que no pide no consigue, y nosotros pues hemos pedido mucho en los últimos años, y esto es las fundaciones, organismos que nos han ido financiando estos años. Aquí en Galicia la Xunta nos ha dado financiación ininterrumpida durante la última década a través de diferentes modalidades, también el Plan Nacional del Ministerio de Ciencia, que a veces existe, otras veces no, lo cual ya demuestra cómo es el panorama de la ciencia en nuestro país. El CIBER, que es una red de centros en toda España con los grupos más competitivos de cada área. Los organismos internacionales, pues el European Research Council, que ya se ha mencionado y que por 2 veces nos ha financiado y ha sido clave, porque realmente con el sistema de financiación nacional que tenemos es realmente difícil poder ser altamente competitivo si no se tienen fondos europeos. Sociedades científicas, tanto de España como europeas, y fundaciones privadas. Yo tengo el honor de haber trabajado con estas fundaciones que a lo largo de los diferentes años pues, han ido subvencionando algunas investigaciones de diferentes modos, algunas a través de premios, otros a través de proyectos, algunas veces de modo individual, otras veces en modo de consorcio, junto con otros grupos europeos, pero ese apoyo de fundaciones privadas ha sido fundamental, a veces para poder lanzar algunas de las ideas que teníamos y por las que ellos apostaron. ¿Cuáles son los problemas más cotidianos con los que nos enfrentamos? Pues uno de ellos es esa falta de financiación que tenemos en nuestro país. Tenemos uno de los PIBs más bajos de Europa, y solo por mostrar datos muy claros, si vemos en esta tabla la evolución del PIB que cada país destina a ciencia desde el 2007 hasta el 2018, pues veremos que en verde, en la tabla final, en el año 2018, esto refleja que los países han aumentado su gasto de PIB respecto al año 2007. Solo hay un país, que es Finlandia, que ha disminuido su gasto en ciencia, y España, que está en último lugar, en amarillo, está exactamente igual en el año 2018 que en el año 2007. Es decir, países como Estonia, Hungría o Eslovenia, que no son a lo mejor el modo o el país al que podríamos tener como referencia investigadora, han hecho un mayor esfuerzo en ciencia que España. Entonces, esto nos pone en una situación de desventaja importante respecto a los que querríamos ser: Alemania, Francia, Holanda, Suecia, Reino Unido, etc. Otro de los problemas es la inconsistencia en las convocatorias de proyectos y recursos humanos. Tenemos un sistema en el que a veces las convocatorias salen en febrero, otras veces salen a final de año. Uno no sabe nunca a qué atenerse, cada año es diferente, y esto provoca grandes contratiempos, porque, por ejemplo, el año pasado los proyectos del Plan Nacional, en vez de comenzar el 1 de enero, pues van casi con un año de retraso. Esto supone que algunos grupos de investigación tienen que estar un año sobreviviendo sin financiación casi ninguna, y esto es muy, muy difícil. Luego tenemos un sistema totalmente inflexible en la ejecución de proyectos. Esto significa que uno consigue un proyecto por 3 años, con un importe X, que se distribuye en 3 anualidades, y muchas veces esas anualidades son estancas, es decir, hay que gastar todo año a año sin ninguna flexibilidad para dejar que el grupo pueda gastar más, a lo mejor el segundo año por las necesidades que sea, o el primer año, sino que todo tiene que ser matemático, y eso no funciona normalmente en la ciencia.
Y luego, para mí, otro de los grandes problemas es la carga burocrática que existe, que las administraciones públicas, la verdad que es increíble a dónde pueden llegar, complicando todo el papeleo. Un ejemplo muy sencillo, muy cotidiano: la asistencia a congresos es algo fundamental para la formación de investigadores, y a veces, para justificar la asistencia a un congreso, uno se llena de papeles, porque hay que justificar que viajaste, que dormiste, que asististe al congreso, y para algo rutinario que debería ser, las justificaciones, las firmas y los servicios implicados son inmensos. Un gasto de tiempo y esfuerzo, desde mi punto de vista, tremendo. ¿Y por qué investigar? Bueno, yo creo que el decir que sin investigación no hay desarrollo, eso lo escuchamos todos, sobre todo en este último año, pero si queremos datos más cercanos de lo que significa una investigación de calidad, no solo desarrollo para el futuro, pues un ejemplo es este artículo que apareció en el Correo Gallego el año pasado, y donde calcularon el impacto directo que los proyectos ERC tuvieron aquí en nuestra ciudad, donde, como he dicho, hay un número relativamente alto de investigadores que lo tienen. Y desde el año 2011 se calcula que solo los proyectos del ERC han atraído a Santiago de Compostela unos 26 millones de euros y han generado directamente unos 120 puestos de trabajo. Es decir, tenemos que ser conscientes que la investigación es beneficioso no solo para el desarrollo, no solo para algo muy de futuro, sino que es algo beneficioso desde ya. Lógicamente estamos hablando de investigación que valga la pena, investigación que sea evaluada, investigación que sea muy competitiva, pero si podemos apostar por ese tipo de investigación, ¿por qué no hacerlo? Porque los números parecen bastante claros. Y aquí en Santiago creo que la universidad tiene que ser una seña de identidad. Tenemos, yo creo que, unas características similares a lo que podrían ser Oxford y Cambridge, ciudades pequeñitas donde la visibilidad de esa ciudad, aquí tenemos el patrimonio cultural, es evidente, pero tenemos que identificarnos con algo más que con la historia. Y la universidad, con sus 500 años de historia, no es lo que nos va a hacer evolucionar, nos va a hacer evolucionar la gente que trabaja en ella. Y creo que la investigación, apostar por ella, es sin duda algo que va a ayudar no solo a la propia universidad, sino también a la ciudad en general. Sin más, muchas gracias, y cualquier pregunta que tengan, encantado de responder. Moitísimas gracias, Rubén, por achegarnos a importancia da investigación, a trascendencia e tamén as dificultades polas que pasan os investigadores constantemente, e unha delas que clave esa necesidade de buscar os recursos. Fai uns días falaba con alguén do Centro Superior de Investigacións Científicas e me dicen, bueno, que tamén se queixan das dificultades que teñen, a pesar de ser o centro de investigación por referencia. Dicen, sí, aquí te nomean ou te contratan, te poñen aí e dicen, e agora te buscas la vida. Vamos a pagar a nómina, pero o resto hai que buscalo, que o financiamento para desenvolver eses proxectos é unha tarefa difícil. Ben, imos entregar a María pois o diploma deste de investigadora do sumo valor. Con eso buscamos, como dicía ao principio, pois conseguir que se vayan sumando a este proxecto máis xente que nos axude a difundilo e aproveitarnos da súa capacidade para chegar á sociedade desde outro punto de vista e trasladar estas ideas. María. Moitas grazas, de verdade, moi amables. Para min é unha honra estar hoxe aquí. Bos días a todos e a todas. Supoño que algúns de vos pois me coñecedes polos meus traballos pois como actriz ou como presentadora na televisión. Mesmo algún puido ver o lugar esta última tempada na que tiven pois a sorte de participar nesa sección que se chamaba O mellor de cada casa,
onde puiden defender a Sumo Valor cada venres, ou pode ser que sexades do grupo dos que decides non vemos Luar, nin vemos a Televisión de Galicia, aínda que logo Luar é líder da audiencia cada noite, pero bueno, pode ser, pode ser. Con todo, quen me coñece un pouco, quen me sigue máis de preto, pois sabe que eu sempre me sinto moi orgullosa de ser galega, de representar o galego e a Galicia alá onde vaya, de poder vivir a miña profesión en galego, nesta lingua que tiven a sorte na que meus pais me criaron desde pequeniña, e penso que así é unha forma pois humilde onde aporto o meu pequeno gran de area á cultura deste país, non? Ser embaixadora de Sumo Valor, despois deste tempo, pois fixen unha pequena reflexión ou unha pequena aportación que eu quero hoxe compartir con vós, e é que gran parte da sociedade, pois penso que se sinte sempre moi orgullosa pois da nosa cultura, da nosa gastronomía, obviamente, das nosas paisaxes, dos nosos deportistas, pero non se sinten orgullosos dos nosos científicos e das nosas investigadoras ou investigadores, e non me malinterpretedes. Digo isto porque eu creo que non se chega a sentir ese orgullo porque non se coñece, non vos coñecen, non chegamos aí, non? Para sentir ese orgullo, porque certamente se se coñecera, está claro que sería inmenso e que o levaríamos sempre por bandeira, porque así e non merece ser menos, non? A investigación e a innovación son, obviamente, pilares fundamentais para a construción da nosa Galicia, da Galicia do futuro, dunha Galicia que eu soño para min nun futuro e tamén para as miñas pequenas, non? Pero debemos loitar e loitar duro, e desde aquí quería facer un pequeniño chamamento para que iniciativas como esta, como Sumo Valor, pois teñan cada vez máis voz na sociedade e procurar desde todos os ámbitos que as nosas investigadoras, os nosos investigadores teñan eses recursos necesarios para lograr os seus obxectivos, que ao final son os obxectivos de todos, se o pensamos un pouco, non? Que teñan eses recursos para que queden aquí na nosa terra e non teñan que marchar, porque non que teñan tamén eses recursos para seguir ampliando eses horizontes da investigación aquí en Galicia. Pola miña parte, nada, de verdade agradecer que foi unha honra que me concederades o prazer de facerme embaixadora de Sumo Valor, porque eu descubrí unha parte da miña terra que non coñecía, entón para mí isto foi moi importante, e tamén por facerme sentir orgullosa de que dedicades o vosso talento á investigación no noso país para intentar pois conseguir unha Galicia mellor. Así que, de verdade, moitísimas grazas. Eu pouco máis teño que dicir despois de escoitar estas maravillosas conversas que foron increíbles estar aquí escoitándovos e aprendendo, porque ao final tamén diso se trata, e o gallá que Sumo Valor siga medrando e que fagamos máis eco na sociedade para pois levarvos por bandeira alá onde sexa, porque ben o merecedes. Así que moitísimas gracias. Moitísimas grazas, María, por esa disposición, ese espírito que tanto agradecemos e que buscamos. Eu vou a tratar de ser moi breve, pero non me resisto a, tendo este auditorio, dicirlles dúas ou tres cousas que me gustaría que levásemos de aquí. Nos lanzamos este proxecto de Sumo Valor con dous obxectivos fundamentais. Un, achegarnos máis á sociedade, que a sociedade nos coñeza, que saiba o que facemos e que queira colaborar tamén co que facemos. Esa conexión, temos a ventaxa de ser pois unha universidade con presencia na cidade, que fomos os responsables da formación pois dos cidadáns de Galicia ao longo destes últimos 500 anos, e, bueno, nos parece que explotar esa conexión coa sociedade, coa cidadanía, é fundamental. Simplemente no que sería o aspecto puramente de coñecer a institución e digamos, de valorala, de querela e de promovela. E logo, pois tamén, sumando ya isto, o feito de poder achegar algúns recursos para as actividades que facemos. Hoxe falamos fundamentalmente da investigación, pero isto pode estenderse á cultura, pode estenderse ao deporte, temos diversas liñas neste programa a través do que canalizar esas axudas, sexa para a investigación ou sexa para ou actividades xenéricas da universidade. Son estas dúas liñas. Pero tamén somos conscientes de a donde podemos chegar, non?
Claro, gustaríanos estar cerca de Harvard e poder ingresar cada ano 1.100 millóns por mecenazgo. 1.100 millóns son 4 veces o orzamento da Universidade de Santiago. É verdade que é só un cuarto do orzamento da Universidade de Harvard, que ten máis ou menos os mesmos estudiantes que nós. Harvard solo ten o mesmo orzamento que a metade de todas as universidades públicas españolas. Seguramente algo ten que ver que por eso Harvard é a número 1 no ranking de Shanghai, e as outras, con moita modestia, pero con moito orgullo, pois como a nosa, estamos aí situados entre as 500 mellores do mundo, entre as 12 mellores de España, sin ninguna dúbida, e cando falamos de investigación, que hoxe estamos falando aquí de investigación e de transferencia, damos un salto enorme hacia arriba e os nosos indicadores están moi por enriba do que se podría esperar dunha universidade dun tamaño medio, nunha zona, digamos, periférica do país, e sin un tecido nin empresarial, nin productivo, nin unha base poboacional como poden ter as outras, as que están máis ubicadas no centro da península, ao redor de Madrid, Cataluña, Levante e mesmo o País Vasco. Entón, non vamos a chegar a esas cifras, estamos absolutamente seguros. Por qué? Porque hai, digamos, unha cultura, neste caso nos países anglosaxóns, particularmente en América, que aquí non temos aínda, esa de devolverlle á institución que lle abriu as portas. É verdade que quizás en Estados Unidos o futuro das persoas depende moito máis da universidade na que se forman do que depende aquí. O sistema universitario español é un sistema moito máis igualitario, sin duda alguna, que o sistema americano. É dicir, aquí un porcentaxe altísimo da poboación pode acceder a un sistema universitario magnífico. Non é o mesmo en América. Hai un número moi pequeno de magníficas universidades e logo hai un número enorme de outras, e iso condiciona o futuro das persoas. Algúna vez dixo un reitor que o sistema universitario español parecese moito ao sistema sanitario español. Non temos ningún dos hospitais de referencia a nivel mundial, pero temos un sistema sanitario magnífico e comparable cos mellores sistemas sanitarios do mundo, en canto ao que é a atención e o servicio que se lle presta á cidadanía. Pois aquí nos pasa un pouco eso. Entón, non pretendemos chegar a esas cifras, porque sería, lóxicamente, un obxectivo que sempre nos deixaría insatisfeitos, pero sí pretendemos abrir as oportunidades que nos dá. Temos un sistema que nos dá unhas certas vantaxes, que está moito máis orientado ao micromecenado que ao mecenado. Para o micromecenado, e estas son as dúas ideas que lles quero trasladar e levantamos, para o micromecenado hai un sistema de beneficios fiscais moi importante. Estamos falando de micromecenado que chega a 150 euros, é dicir, que se pode recuperar a totalidade da cantidade doada na declaración do IRPF do exercicio correspondente. Combinando a parte de deducción estatal coa parte autonómica, se eu lle aporto á universidade 150 euros, recupero na miña deducción do imposto sobre a renda 150 euros. Non me custa nada e eu lle faigo unha doación á universidade. Iso podemos facer todos. Ata unha cuantía limitada, por eso digo, funciona moi ben o micromecenado. Ata 150 euros hai uns incentivos moi bons e, aínda así, pois nos falta promover, e que esta sería unha gran ferramenta para que moitas das persoas que pasaron e teñen un vínculo coa universidade queiran tamén pois facernos chegar ese apoio por esa vía, que ademais non tería coste económico directo, ten un certo coste financeiro porque hai que adiantar a aportación e o beneficio se obtén solo uns meses despois cando facemos a declaración da renda, pero salvo isto. Donde non temos tantas facilidades no sector, digamos, empresarial ou para as grandes doazóns. Para as empresas, a fórmula que temos é a máis alá das doazóns, que non é a máis acaída, temos a fórmula dos convenios de colaboración e actividades de interés xeral, que significa, ni máis ni menos, que para a empresa que lle fai unha doazón, unha aportación á universidade para colaborar en algunha das súas actividades, a cambio de que a universidade, lóxicamente, difunda é o retorno que hai esa colaboración, faiga constar que en este proxecto colabora a empresa A, a empresa B, a cambio deso, para a empresa ten a condición de gasto deducible, como se o gastase en algunhas das cantidades para a súa liña de negocio. Sabemos que as liberalidades, como regla xeral, non son deducibles, pero estas sí
a través desta fórmula dos convenios, e aí a cuantía é a que acorden a empresa e a universidade, pois se consigue ese tratamento fiscal. Ese é o que temos agora. Logo, hai esas outras cousas que son os acontecementos de excepcional interés, que teñen unha vía tamén e un tratamento fiscal máis amplo, pero que nos, en principio, nós, de momento, non entramos aí. Ben, estes son os camiños a través dos que persoas físicas, persoas xurídicas, pois teñen aberta a posibilidade de colaborar con este proxecto de sumo valor, sexa para as actividades xerais da universidade, sexa para actividades específicas, como dicía, cultura, deporte, investigación, e, bueno, pois sería esa forma de achegarnos, de recibir tamén un retorno e de poder pois contribuir e axudarlles aos nosos proxectos, e falamos de investigación, como aquí se puxo de manifesto a toda hora. E este era o obxectivo, e eu quero rematar aquí, e ademais agora se nos fixo un pouco tarde, era o obxectivo desta xuntanza e de outras que queremos ter, é dicir, trasladar estas ideas, estes proxectos, e tratar de crear esta cultura de conexión da universidade coa sociedade, xa de por si eso é fabuloso, e ademais, se podemos con isto alimentar algún dos proxectos que estamos desenvolvendo, pois sería fantástico, aproveitando sempre pois as ventaxas que nos dá pois o ordenamento que temos, sobre todo en materia de mecenado, que sempre podería ser mellorado, pero agora, como dicía, é moi bo no micro mecenado, no que é o mecenado ordinario, bueno, seguramente podería ir máis alá. En calquera caso, volvo a insistir, esa conexión, esa relación da universidade coa sociedade, co mundo empresarial, co tecido productivo, pareceme que é unha alianza estratégica fundamental. E nesta cidade, eu penso que é ben visible, estánse desenvolvendo proxectos, falábamos aquí á entrada, proxectos que precisamente conectan o sector empresarial co sector do coñecemento, da investigación e da posta en marcha de iniciativas empresariais partindo de resultados de investigación, desde a bioincubadora, o proxecto Xionlla Biotech, o Hub Data Life, bueno, hai unha serie de iniciativas no que ese papel do coñecemento pois é un elemento dinamizador da sociedade e do seu tecido productivo. Grazas a todos polo seu tempo, por asistir e por estar aquí, grazas a todos polo apoio que sentimos, e nada, vamos a seguir dando a coñecer e xerando pois tamén esta cultura de colaboración, de mecenado e de vinculación entre a sociedade e a universidade, e ojalá pois dentro de 15 ou 20 anos podamos chegar a cifras que nos aproximen a estas que demos antes. Moitísimas grazas.